Ademais da renovación da pista na que se colocará pavimento deportivo acabado madeira de alta calidade, procederase a realizar melloras nas varandas e cerrallería metálica, así como o pintado do inmoble e a renovación do corredor inferior da bancada principal. Se vai facer aquí é o pavimento da pista, se vai renovar todo o chan con un material aceitado para a práctica de todas as disciplinas que se adoitan practicar aquí neste polideportivo, non? Vai a ser un chan de moi boa calidade, de madeira e bueno, a renovación penso que vai a deixar contento a todo o mundo. Tamén se vai cambiar parte das varandas e mellorar a cerraxería metálica, a pintura interior e exterior e o corredor da grada principal. A actuación inclúe tamén o cambio das portas exteriores e a reforma dos baños para adaptalos á normativa en materia de accesibilidade, así como a mellora do alumeado. Se complementa tamén ca accesibilidade, que é algo tamén moi importante. As dúas portas principais van a ser accesibles, con unha pendente do 5,6%, completamente accesibles. Os baños vámonos a reformar para que sexan accesibles tamén, e, por lo tanto, facer un pabillón cómodo para todo o mundo. E, bueno, todas as actuacións que comentou Geno, a iluminación tamén dos baños e das entradas, e o que decía a pavimentación do formigón das gradas, un cambio total no pabellón e que vai a facer que sexa dunha calidad pois moito maior de que como estaba fai uns anos, non? A obra, que supora un investimento de 230.000 euros, da continuidade á actuación de emerxencia cometida anteriormente, que consistiu na sustitución da cuberta e arranxo dos piares. O prazo de execución é de 5 meses, tempo durante o cal trasladarase a actividade ao Polideportivo da Tomada e instalacións municipais de Ribeira.